Moi bons días, señoras e señores concelleiros. Imos a dar comenzo á sesión plenaria extraordinaria convocada para mañán de hoxe con con dous puntos do orden do día. O primeiro é a aprobación da conta xeral correspondente ao ano 2019. Pero antes o señor secretario deberá comprobar a existencia de quórum. Sí, están todos os señores concelleiros e concelleiras, se non se di, o señor interventor tamén, se non se di o contrario, como marca a legislación, se entende que todos os señores e señores concelleiros están en territorio español. Grazas. Grazas, señor secretario. Damos comenzo aos turnos de intervencións, comenzando pola señora concelleira, doña Marta Val. Hola, bo día a todas e a todos. De conformidade co texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, elevase a aprobación do Pleno da Corporación a conta xeral do Concello correspondente ao ano 2019, que está integrada, como todos sabemos, pola conta xeral da entidade matriz, as contas do Organismo Autónomo Auditorio de Galicia, as contas das sociedades mercantis, TUSA e Encolsa, e as contas anuais da entidade mercantil participada maioritariamente polo Concello de Santiago de Mercagalicia, e finalmente polas contas de Refuxio de Animais. Tamén forma parte desta conta xeral, como podestedes ver, a memoria de organización, as actas de arqueo e certificados bancarios e a memoria de custes. Centrándonos da conta da entidade matriz, do Concello de Santiago de Compostela, decir que o orzamento, como todos sabedes, o orzamento de 2019 sempre foi considerado por este equipo de goberno como un orzamento técnico formulado aos solos efectos de dar cabida ás diferentes respostas ás necesidades de gasto que non tiñan cabida no marco do orzamento prorrogado do ano 2018. E, en efecto, como sabedes, entre os documentos que figuraban no traspaso de poderes figuraba un documento relativo ás necesidades de crédito no ano 2019 que fixaba a necesidade de máis de 6 millóns de euros repartido por diferentes capítulos de gasto. A vista do exposto, elevamos, tendo en conta estas necesidades de crédito detectadas, elevamos ao Pleno da Corporación un orzamento municipal cuns créditos iniciais de máis de 109 millóns de euros. Compre recordar que o orzamento entrou en vigor no último cuadrimestre do exercicio 2019 e, aínda así, debemos destacar os seguintes datos que se desprenden da conta xeral. É certo que, con respecto ao ano 2018, diminui o nivel de investimento por habitante, atendendo os capítulos 6 e 7 do orzamento de gastos, pero tamén é certo que os créditos iniciais de capítulo 6 do orzamento de gastos de 2019 eran de 5,6 millóns de euros frente aos créditos iniciais de 2018 que eran de 10 millóns de euros, porque recordemos este orzamento era de algún modo pechar pacíficamente o exercicio orzamentario 2019. Por outro lado, pese a isto, sí que é verdade que, de acordo cos indicadores orzamentarios que tedes a vosa disposición, os indicadores financeiros, patrimoniais e presupuestarios, os indicadores orzamentarios, disculpade. O gasto por habitante sí que aumenta, é dicir, pasamos de 1.048,66 no ano 2018 a 1.119,34 no ano 2019, porque inversión non pode ser só considerado capítulo 6 e capítulo 7 de gastos, sino tamén que investimento debe ser considerado tamén o gasto social, o gasto en cultura, o gasto en vivenda e urbanismo, o gasto en servicios sociais e en promoción social. Estou falando de gasto de execución de dereitos recoñecidos netos. En todas estas políticas de gasto, o gasto aumenta, é dicir, de feito, en términos absolutos, os dereitos recoñecidos netos, xa non estou falando en términos relativos con respecto aos créditos iniciais, que sería como falsear a información, porque os créditos iniciais do orzamento de 2019 son inferiores aos créditos iniciais do orzamento de 2018, sino que en términos absolutos o nivel de execución do orzamento de gastos e dereitos recoñecidos netos gastamos máis no 2019 do que se gastou en 2018, tendo en conta que é un exercicio orzamentario, que como todos sabemos, non obstante, os datos, como todos sabemos, son moi mellorables, en iso, estamos traballando e dimos pasos ao respecto. Eu espero que en breve se constitúa ou se configure a Oficina de Contabilidade Orzamentaria que nos permitirá, de algún modo, controlar mellor a execución do gasto e, en consecuencia, tamén a planificación do seu gasto. Os aspectos a corrixir de inmediato, o primeiro aspecto urxentísimo que é necesario corrixir, non vos vou a engañar, é o indicador do período
período medio de pago. O indicador do PMP tamén mellora, no orzamento de acordo coa conta xeral mellora no 2019 respecto a 2018, moi pouco. Obviamente hai que melloralo porque é un mal dato. Eu espero que con esta oficina de contabilidade poidamos levar un mellor control ao respecto do pago das facturas. Tamén hai que incrementar o investimento por habitante, polo tanto, mellorar o capítulo de investimentos e despois, bueno, outros dous aspectos tamén a mellorar, que obviamente isto non se fai nin un ano nin un dous, senón que é algo estrutural do Concello, é a implantación pois de indicadores de medida de seguimento do orzamento, non só os actuales indicadores que veñen dados pola Lei de Facendas Locais, non tamén indicadores obxectivos, indicadores que midan esos obxectivos de cumprimento e obviamente, xa de modo urxente a elaboración dun inventario municipal que se ven poñendo de manifesto unha carencia que existe en as contas xerais deste Concello. Pola miña parte, nada máis que decir, alcalde. Moitas grazas, señora conselleira. Conselleira, abrimos o turno de intervencións. En primeiro lugar, doña Goretti. Non se preocupe, don Ramón, todo se andará. Doña Goretti, cando a mellor é premonitorio. Ben, moi bo día. Eu quero, antes de máis nada, nestes momentos tan difíciles para o Concello, enviar un saúdo a toda a miña solidariedade ás persoas que están loitando contra o coronavirus, a aquelas que perderon algunha persoa familiar nos últimos meses, e tamén mostrar o apoio do BNG a todos os sectores afectados pola crise, desde a hostelería, o turismo, o comercio, a cultura ou o sector dos salóns de peiteado, que en pouco tempo se van manifestar aquí mesmo diante na Praza do Obradoiro, que estaremos con eles justamente para pedir xustiza con esa petición de reducción do IBE. Oxalá as administracións, tamén a municipal, traballen de maneira coordinada, de maneira política, porque moitas veces confúndese iso, máis non partidista, para facer efectivas esas axudas directas que precisan todos os sectores neste momento tan duro. Traxe ao pleno unha conta xeral dunha anualidade onde entra unha parte coparticipada entre Compostela Aberta e o PSOE, máis unha anualidade en que o actual grupo de goberno tiña a posibilidade de demostrar unha xestión significativamente mellor. Eso foi no que se comprometeu e o que suliñou cando puxo en riba da mesa que necesitaba un orzamento exprés, é mellor chamarlle así, que un orzamento técnico, nada máis chegar ao goberno do Concello. Pero, tal e como tamén acaba de comentar a concelleira, fora de algún índice menor, no resto, o que hai é unha certa continuidade a respecto do que pasou en contas anteriores. Por un lado, grandes superávits, incapacidade de executar os gastos comprometidos e incapacidade tamén de conseguir rebaixar o período medio de pago a provedores, non? Temos que ese dato, por moito que subise os gastos per cápita, que o nivel de gasto en investimento por cidadán vai en diminución e pásase nin máis nin menos que de 99,22 euros por habitante en 2018 a 68,26 en 2019. A pesar de que a porcentaxe de execución se incrementase, porque só se recoñeceron un total de 6,3 millóns de euros, unha cuantía inferior ao do ano anterior, que foi de 7,6 millóns. Así que a porcentaxe de execución do orzamento continúa sendo ridícula, un 27,21%. De cada 100 euros, polo tanto, para gastar en investimentos, fican 73 sen gastar, porque este Concello continúa aforrando. Por qué? Porque o que se fai é incumprir o nivel de gasto. Vostedes incumpren o nivel de gasto que primeiro lle venden a cidadanía que van facer nun exercicio económico. Cal é a novidade deste ano? Que incorporan remanentes ao ano 2020 porque cambiou a política do Estado Central tras a pandemia, algo que se conseguiu con bastante sufrimento, pero iso daría para outro debate. E claro, o período medio de pago a provedores, está ben que a concelleira xa recoñeza que é outro dos elementos en que non se cumpre. A media foi de 56,5 días, case o duplo dos 30 días que establece a legislación. Conseguiron baixalo únicamente nos meses de novembro e de decembro. Pois quero lembrar que nos meses de agosto e de setembro pasou dos 100 días, o triplo do permitido legalmente, e que iso ten consecuencias inevitáveis para pequenas e medianas empresas. Así que chegou o PSOE ao goberno do Concello, máis nada novo baixo o ceo. E a pregunta principal que nos facemos todo o mundo está servida, non? Se o ritmo de execución é este, cantos anos imos estar para gastar o que orzamos? Porque, aínda que poidamos reinvestir, aínda que nestas circunstancias excepcionais se nos deixe reinvestir, o problema é en canto tempo, cantos anos reinvestiremos o que vayamos orzando.
E o que a concelleira non dixo é que na anterior debate sobre a conta xeral do ano pasado sí que estivo en riba da mesa é que, claro, non se fixo nada para que esta conta reflicta a imaxe fiel da situación do Concello, que continuamos exactamente igual que hai un ano. Non, claro, recollo as memorias de intervención e as bases de presentación das contas. Vostedes están nos recoñecendo. O Concello non dispón dun inventario actualizado, nin dun inventario actualizado dos bens que integran o patrimonio municipal. Hai deficiencias na remisión de información, hai insuficiencia de medios persoais e materiais, a ausencia dunha aplicación informática. Iso non se vai solucionar cunha oficina de contabilidade orzamentaria que ten que ser por cuestións legais, non? Eu, desde logo, creo que iso non se soluciona con unha única persoa. Cales son os medios, cales son os recursos, que cambio estrutural van facer, porque aquí hai un problema estrutural recoñecido, pero non solucionado. E logo hai uns ingresos correntes que non se liquidaron. Por exemplo, no capítulo 1 e 2 de impostos hai unha desviación de máis de 300.000 euros no IAE. E é interesante decir onde está esa desviación e por que se produce. No capítulo 3 de taxas e de outros ingresos, dos case 20 millóns orzados, 2 millóns, que son o 10%, corresponden a sancións de tráfico. Ese dato, xunto coa baixada nos ingresos correntes e a desviación que pon a memoria de custos no grau de autofinanciamento dos servizos estudados, o que fan é necesaria, desde a nosa perspectiva, unha reformulación en profundidade das ordenanzas fiscais do Concello para ir a unha liña máis redistributiva, e é algo que tamén que se negan a facer. Tamén sorprende a cantidade orzada sin liquidar na súa integridade por ingresos dos comedores escolares, 784.000 euros, ou que ficaron sin gastar 1,5 millón de euros no capítulo 4 de transferencias a entidades, empresas e familias sen fin de lucro. Así que, en resumo, os problemas estruturais de xestión e de baixa execución que o PSOE tanto criticou do goberno anterior continúan. A diferenza entre as cifras do orzamento e as reais que se fan nun exercicio son moi grandes. Isto non pode ser o que Compostela non necesita, e isto agrávase cando vostedes a estas alturas nin iniciaron as conversas para aprobar o orzamento de 2021, un orzamento que ten que ter como eixo central a recuperación dos sectores económicos máis afectados pola crise. Así que, por moitas declaracións que fagan, fica lonxe este comportamento de dar resposta a esta preocupante situación. De calquera maneira, a pesar disto, como neste caso no que se trata de trasladar isto ao Ministerio para poder obter os fondos necesarios, nós, por suposto, non imos obstaculizar a aprobación desta conta xeral. Moitas grazas, doña Goretti. Doña María Rozas. Ben, moi bo día a todos e a todas. Adianto que dende Compostela Aberta non nos sentimos corresponsables destas contas. A maternidade non é compartida. Dixémolo cando se aprobaron os orzamentos do 2019, orzamentos mal chamados técnicos, uns orzamentos que xiraban á dereita, uns orzamentos que reducían políticas sociais, partidas de políticas sociais ou emprego, que eliminaban cuestións que foran aprobadas no pleno, comprometidas, ou os proxectos de orzamentos participativos. Por certo, acaba de recordarlo a concelleira de Facenda, cando se presentaron esos orzamentos, o Partido Socialista indicounos que era un documento técnico para solucionar os problemas xerados por termos uns orzamentos prorrogados. E quero lembralo porque estamos a 20 de xaneiro dun ano que non é un ano calquera e que o Concello de Santiago ten uns orzamentos prorrogados por vontade propia do goberno municipal. E quero lembralo tamén porque no ano 2019 unha boa parte do ano houve orzamentos prorrogados por mor dos cálculos electorais do Partido Socialista, que daquela dicía, como cambiou o conto, que daquela dicía que non pasaba nada por non aprobar as contas. Contradiciuse inmediatamente, como acabamos de ver, pero foi inmediato en canto chegou o goberno. En canto a conta xeral, que se nos trae hoxe a pleno, reflexa o que xa sabemos dende fai tempo, que é que o Partido Socialista non iniciou con bo pé o mandato no Concello. Certo é que estamos a valorar os primeiros 6 meses de mandato, que o Goberno acababa de chegar, mas hai cuestións nestas contas que demostran que do dito na campaña electoral, que desas grandes promesas que escoitamos, ao feito hai un grande abismo. Nos recoñecemos que o Concello de Santiago ten un problema estrutural e histórico na execución de investimentos, que vai arrastrando dun ano para outro. Recoñecémolo agora do mesmo xeito que o sinalábamos cando no pasado mandato.
non como Partido Socialista. No 2018 mellorouse ese grado de execución de investimentos, mas existía moitísima base para continuar mellorando, como temos comentado en moitas ocasións neste pleno. É unha mágoa que non se continuara no 2019 nesa liña, non? Decía o voceira do Bloque Nacionalista Galego, a execución de investimentos e de transferencias de capital baixou nun 30% en comparación co ano anterior, co ano 2018. De 9,5 millóns executados no 2018 pasamos a 6,5 millóns. Mas sempre que falamos de contas e de orzamentos dende Compostela Aberta, indicamos que os orzamentos non só son a partida de investimentos, non só son cemento, non? E aí pois compartimos ca concelleira de Facenda que hai outras cuestións que se cabe son máis relevantes para a nosa veciñanza, outras cuestións que se deben analizar. O que non compartimos é a súa análise, non? Porque sí que houbo un incremento en gastos, pero que gastos? Porque o incremento significativo nas partidas de gasto fora unha partida de débeda, de pago de débeda, 5 millóns de euros máis que no ano anterior. O incremento significativo foi na partida de festas, na partida de gastos de persoal. Aí estiveron os incrementos significativos, non? Na grúa e agora. Pero vexamos outras partidas. Por exemplo, educación, emprego, políticas sociais. Que reflexa a conta xeral? Pois se reflexa que en emprego gastouse un 21% menos que no ano 2018, un 21% menos, que en políticas sociais deixouse sen gastar 1.300.000 euros, que o Goberno municipal está deixando esmorecer iniciativas postas en marcha por Compostela Aberta que supoñían un avance no social, como a convocatoria de subvencións de cooperación a desenvolvemento, por poñer un exemplo que leva 2 anos sen convocarse. En educación, o 30% do seu orzamento do 2019 quedou sen gastar. O 30%. E o sorprendente é como partidas como a de obras nos colexios, obras e mantemento nos colexios do noso concello, que normalmente gastábase en torno a algo máis de 400.000 euros, pasa a gastarse co Partido Socialista 40.000 euros. Sen dúbida, non é por falta de necesidades nos centros escolares do noso concello. As transferencias de capital teñen unha execución dun 4%. É moi difícil de entender que non se executara ou que se executara nunha porcentaxe tan mínima todas estas políticas, porque temos que ter en conta que os orzamentos, como indicou a concelleira, foron aprobados a 3 meses de rematar o ano. Tiña que haber unha previsión a 3 meses de rematar o ano. Ademais, foron os orzamentos, como tamén indicou a concelleira, nos que xa houbo recortes, non? Como dicía antes, son os orzamentos mal chamado técnicos, son os orzamentos que reduciron partidas de políticas sociais, emprego ou de investimento, e que eso foi defendido polo Goberno municipal na procura dunha maior execución que ao final, pois tampouco temos, non? Máis nada de momento. Sí, bos días, concelleras, concelleros, señor alcalde. Pois hoxe tocanos facer balance da situación financeira do Concello a través das todas as contas do ano 2019. Sen dúbida de gran importancia para a veciñanza, porque trátase de saber e coñecer como gasta os seus impostos o goberno local e resolver a ecuación ingreso-impostos-gastos. En concreto, como os gastou en 2019, que se ven non todo ano corresponde ao actual goberno, a vista dos resultados amosa maneiras similares. Pero claro, isto contado a prácticamente finais do mes de xaneiro de 2021, encarando o cuadro do mandato, pois resulta un pouco estrano porque xa transcorreu o tempo de abondo e porque o goberno local, tal como ven sendo a súa dinámica, esgotou todos os prazos posibles, incluído as prórrogas do estado de alarma. Eso parece que a aparición do Tribunal de Contas en Ercea e ao límite fa reaccionar a este Executivo. Como notas características en de que despois referirémonos máis polo miúdo, a elas cumpre sublinhar o gran descontrol do goberno. Falla de transparencia en cumprimento de prazos, 200 reparos, superávit de 12 millóns de euros, 35 millóns de euros en depósitos bancarios, toda unha ontoloxía do manual de descontrol e desgoberno. Pero imos por partes. Falla de transparencia e incumprimento de prazos. Temos que decir que os dous principales instrumentos económicos de control, ademais do orzamento que para 2021 nin está nin se lle espera, son a liquidación e a conta xeral. De todos elos, o goberno local incumpriu os prazos. Dos orzamentos xa nin falar. O primeiro orzamento é o 19 de setembro de 2019, o segundo o 6 de abril de 2020 e o terceiro, pois o dito, nin está nin se lle espera. Do resto de plazos, liquidación 2018, conta xeral 18, liquidación 2019, conta xeral 2019, todos incumpridos os prazos. Para facerse unha idea, a Comisión Especial de Contas tiña que celebrarse o 8 de setembro e celebrouse o 19 de novembro.
En definitiva, constantes incumplimentos e falla de transparencia que imposibilitan unha adecuada labor de control e fiscalización do goberno local. En reparos, a Conta Xeral 2019 evidencia un alto grado de incumprimentos normativos e caos orzamentario, con máis de 200 reparos e cerca de 9 millóns de euros reparados fora do circuito normal. Son transporte 2,5 millóns de euros, en correos 400.000, a luz 1 millón de euros e en limpeza 900.000 euros. Oiga, para facer unha importante reflexión. En remanentes, 12 millóns de euros, que xunto cos 17 que herdaron do 2018 son 30 millóns de euros regalados ao Concello para facer un mellor xacobeo e para ter as mellores axudas aos autónomos e ás empresas neste momento de grave crise económica. E o señor Sánchez dando bandanzos con un Real Decreto dos remanentes que primeiro publicou no BOE e despois tuvo que sacalo. 35 millóns de euros en depósitos bancarios. O PMP, o período medio de pago a proveedores, incumprido un ano e medio todos os meses, excepto 2 meses. O peor dato das 7 grandes cidades a mes de setembro, excluído Ourense. En contratos a dedo, 5 millóns de euros en adxudicacións directas e 2,2 millóns de euros en procedimentos sen publicidade. En investimentos, deixáronse en executar 36 millóns de euros en investimentos só un 27%. De cada 5 euros só executan 1,3. Onde executan bastante ben é nos pagos aos bancos, 15 millóns de euros pagados aos bancos no ano 2019. En indicadores, a peor serie dos derradeiros 5 últimos anos. Ben para os bancos porque melloran a liquidez do Concello e moi mal para a veciñanza porque baixaron 30 puntos en investimento por habitante en esforzo inversor. En ingresos tamén van moi ben porque recaudaron máis no IBI, 150.000 euros, recaudaron máis no imposto de vehículos e recaudaron máis nas plusvalías. Melloraron a recaudación no imposto de construcións, melloraron a recaudación na tasa de construcións e tamén igualaron a plusvalías con respecto ao ano 2018. En gastos, como dixemos, 36 millóns sin executar e só un 27% en investimentos. Só 1,3 euro de cada 5 son os que executa o Concello. No capítulo 2, de 50 millóns de euros, executaron 42, deixaron 8 sen executar, pero volven a orzamentar 50 millóns de euros para o ano 2020. Xa nos explicarán cando liquiden para que. Onde mellor executaron foi, como dixemos, nos bancos, 15 millóns de euros. E tamén executan moi ben en publicidade, 900.000 euros en publicidade e 2,4 millóns de euros en estudos, frente aos escasos 300.000 en desenvolvemento empresarial. A conclusión e remato, en primeiro lugar, é que o compromiso do goberno local que presentou esas eleccións como garante do cumprimento das obrigas de execución, transparencia e control é directamente nulo a vista dos resultados. E o resultado é que, tal como dixemos no pleno do mes de agosto de 2019, cando hubo que aprobar depresa correndo un orzamento que era un cúmulo de retallos, é que ese orzamento non valeu absolutamente para nada. O balance e análise de situación financiera do Concello é amosa un auténtico manual de descontrol de desgoberno. O goberno local debe tomar nota e facer unha profunda reflexión e plantexarse moi seriamente exercer o seu papel de óptica de eficiencia e de eficacia. Moitas gracias. Moitas gracias a vostede, don Ramón. Turno de réplica, doña Marta Val. Hola, de novo. Bueno, simplemente, bueno, un pouco de xeito global. Hai algunhas cuestións que non teño agora os datos para contestar, pero en calquera caso, Goretti, sobre todo por algunhas cuestións en relación que ingresos que planteabas, podo chas respostar se non che importa noutro momento, pero bueno, a ver, en termos globais, é dicir, volvo a insistir, este era un orzamento chamadelle técnico, executivo, non sei xa que calificativo querades que lle poñamos. Nos chegamos e puxémonos coa elaboración do orzamento porque no traspaso de poderes se nos dixo que había un déficit de 6 millóns de euros, é dicir, incluído tamén nas partidas de persoal. Comprendo perfectamente que os remanentes de crédito que figuran nos capítulos parece que non dá, de algún modo, resposta a esas supostas necesidades de crédito. Nos chegamos e puxémonos a traballar no novo orzamento a vista do que se nos había trasladado, e así o fixemos. Despois, eu concordo plenamente, dicir, sí, xa volvo a reiterar, é dicir, en capítulo de investimentos, non podemos comparar un capítulo de investimentos de 6 millóns de euros, de 5 millóns de euros, perdón, con un capítulo de investimentos de 10 millóns de euros. É normal que se reduza o investimento desde o punto de vista de inversión, capítulo 6 e 7 por habitante, é dicir, é lóxico, é consecuencia deses datos. Pero despois tamén, por outro lado, en
servicios sociais e promoción social gastamos máis que con respecto ao ano 2018, non en términos relativos, sino en términos de cartos, é dicir, en concreto 1,16% máis. Tamén con respecto a medio ambiente, tamén se gastou máis. Con respecto ás políticas de vivenda e urbanismo, tamén se gastou máis, en concreto un 2,37% máis. En educación, que dice a concelleira María Rozas, que deixamos sin executar as partidas de educación correspondentes a investimentos. Eu creo recordarse que esas partidas están en capítulo 2, prorróganse, en consecuencia ese era un orzamento que estaba prorrogado, con lo cual parte da responsabilidade da execución entendo que tamén lle correspondía ao goberno de Compostela Berta. En calquera caso, en educación, reitero, gastamos un 2,22% máis con respecto ao exercicio 2018. En cultura, gastouse un 11,81% máis con respecto ao exercicio 2018. Os datos son infinitamente mellorables e neso estamos traballando. Os cambios estruturales non se producen dun día para outro. Dimos pasos nese sentido. Tamén é verdade, a taxa de reposición limítanos infinitamente. Eso é verdade. É dicir, hai plazas que van por riba da taxa de reposición e temos determinada marxe ao respecto, pero despois o staff administrativo, pois bueno, témonos que intentar configurar e adaptar e traballar con este staff administrativo e en última instancia a mellora de procesos. Non se fai nun día para outro, traballamos como formiguiñas e farémolo e conseguirémolo. E asegúrolles que deixaremos unha administración estruturalmente mellor para futuros mandatos. Nada máis que decir a concelleiros. Gracias, doña Marta. Abrimos un segundo turno de réplica. Doña Goretti. Ben, ao final o que se ve que mellora finalmente do conxunto do orzamento é a ratio de endevedamento. É así, porque o que non gastamos no 2018 e que ao final foi remanente de tesouraría do 19, pois boa parte del por obriga legal foi a diminuir débeda, eso sí. Pero o que sabemos é que o Concello que se está descapitalizando, que se gasta menos en investimentos e que as subvencións non chegan á xente, que non somos capaces de chegar a terceiros todo aquilo que lle queremos dar. Entón, por suposto que quero esa explicación de por que nalgúns casos non chegaron e non se gastaron. Ao final é porque esta maquinaria municipal non funciona. Sábeno vostedes, saben os comerciantes e os hosteleiros que aínda non cobraron as axudas do 30 de abril, nin as de decembro. Claro, hai un problema de taxa de reposición, un problema estrutural, sí, que nos limita, vale, pero está o goberno do PSOE a que poden reclamarlle no Estado, verdade, que eliminen a taxa de reposición. Eso pódese facer en riba da mesa, porque o que non se pode facer é pensar que simplemente por poñer unha persoa a fronte de contabilidade que así se vai solucionar. Hai que facer, por eso digo, como se vai facer e para cando, me gustaría saber para cando ese inventario municipal que ano tras ano, que se di que se comprometen que se vai facer. Igual que sería moi útil, como se fai no resto dos concellos, se obriga a normativa de transparencia que a cidadanía tivese acceso aos estados de execución trimestrais do ano 2020, xa que se podería apreciar o nivel de execución. Claro, o que nos tememos é que a finais de 2020 igual estamos nos niveis outra vez moi afastados do que é necesario nos temas de investimento. Claro, por algo que tamén se lembraba aquí neste pleno, deberíamos estar a piques de coñecer a liquidación do ano 2020 e aínda estamos a aprobar a conta xeral do ano 2019. Claro, e o que é escandaloso, insisto, e sobre o que aquí non quixeron pronunciarse, é que parece que estea ben que a esta altura non haxa orzamentos de 2021, cando iso sería unha necesidade, porque para executar primeiro hai que ter o orzamento en tempo e forma. Se non é imposible executar, claro, se imos comezar con 4 meses de atraso, pois é imposible dar executado. Entón, claro, acabamos sempre nunha cadea imposible. Entón, claro, cal é o propósito de emenda para que estas cuestións vayan ben? Desde cando levamos dicindo desde todos os grupos da oposición que se tiñan que sentar con tempo para que nestes momentos poida haber un orzamento que responda ao conxunto das necesidades da poboación. Entón, claro, non se poden justificar isto na pandemia, neste momento estrutural, porque houve tempo, nin nunha idea que parece que non escoitar as voces do resto de nós e dos sectores sociais. Estamos comezando realmente un ano difícil. Aquela idea que, en principio, moitas veces o alcalde decía de que xa vai chegar a recuperación, non? Na Semana Santa xa vai chegar, agora xa non hai que na crea. Isto vai para moi lento e para moito tempo. E, por tanto, claro, fan falta todas as mans, todas as orellas, toda a enerxía positiva para non equivocarse nas prioridades, para saber moi ben por onde, para que a administración municipal non sexa un estorbo, como a xente se continúa vendo, a administración municipal como un estorbo e non como unha axuda. Así que sería importante
importante que mudasen de actitude. Compostela agradeceríalles que mudasen de actitude, que escoitasen un pouco máis, que modificasen a maneira de funcionamento e que dixesen, pois foi un erro, por exemplo, non ter a estas alturas un orzamento para 2021 e é un erro non ter aínda posto pois, en común o que se podía facer. Sí. Grazas. Doña María Rozas. Vale, Boria, de novo. Comentaba a concelleira que o problema da baixa execución no orzamento de investimentos é que o orzamento técnico xa tiña de por sí un orzamento máis baixo en investimentos. Por tanto, señora concelleira, a execución debería ser máis elevada, non? Pero que ademais, se miramos a memoria do resumo de proxectos de gastos, de investimentos, o que vemos son que os investimentos realizados foron os feitos nos primeiros 6 meses de ano, foron os de Compostela Aberta, os que desenvolveu Compostela Aberta, non? Reurbanización de Castrondouro, ascensor de Tía Castela, o post-2018, pista de skate no Parque da Constitución, pavimentación de vías públicas nos primeiros meses de ano. Esos pequenos detalles que se lles olvida comentar cando falan da herdanza recibida. E falar da andanza recibida, como se acaba de comentar, no orzamento prorrogado de educación, pois é unha excusa bastante triste, porque, se non o saben, deberían sabelo a estas alturas de mandato, pero o orzamento de pequenas obras nos colexios faise, execútase no verán. E quen gobernaba no verán? Non gobernaba Compostela Aberta. Tiñan vostedes 400.000 euros de contrato de mantemento para executar. Gastaron 40.000. O primeira vez dende que existe ese contrato no Concello, non? Claro, di que executaron en cultura, non diga cultura cando queren decir festas. Di que houve incrementos significativos en determinadas áreas de gasto. Digo eu onde foi o incremento significativo, no 50% que incrementaron en pago de débeda. E non o comentei na miña primeira intervención, esqueceuseme. Pero claro, recordar que o período medio de pago ten un incremento significativo en comparación co ano anterior, cando superaron por primeira vez no Concello, por primeira vez non, porque no anterior mandato socialista xa había 6 días de período medio de pago, pero cando superaron os 100 días de período medio de pago, pois é un pouco tamén sorprendente, non? Hai que recordar, ademais, que o alcalde, xa poñendo a venda antes da ferida, dicía que os incumprimentos do período medio de pago reconduciríanse cara a final do 2019. Claro, o certo é que tampouco conseguiu reconducir nada no 2020, porque polos datos que temos a día de hoxe, o período medio de pago só se cumpriu 3 meses de 17. Eu, xa por rematar, quero resumir que non hai ningunha sorpresa para nós estes resultados, que o mito dos grandes xestores que vostedes crearon non é máis que iso, un mito, ben alimentado, dende logo, pero a realidade pois é outra cousa, non? É porque este goberno estás a converter nun deses memes que tanto circulan polas redes sociais, que tanto éxito teñen, de que unha cousa é cando pides en AliExpress e outra cando che chega a casa. Presumiron tanto de vos xestores e tanto creron nese discurso imposto que chegaron pensando que tiñan pois unha matrícula cum laude. E a conta xeral que traen hoxe aquí, a conta xeral de 2019, polo de pronto que nos di, é que non superaron o primeiro exame parcial. Máis nada. Moitas grazas, doña María. Don Ramón. Sí, eu entendo que di a concelleira que ten feito un máster acelerado en xustificacións injustificables, por iso igual o señor alcalde ascendeu xa a concelleira hai un rato, pero bueno, para eso habrá que esperar. Eu creo que a situación de xestión do Concello pois é grave, non se están a xestionar os recursos que realmente se teñen que poñer a disposición da veciñanza, e ademais que como estamos a analizar a conta do ano 2019 en perspectiva podemos ver como evolucionou o goberno, e a realidade é que o goberno sigue igual ou peor. O orzamento do ano 2020 aprobouse o 6 de abril, prácticamente xa a mediados de ano, e o orzamento do ano 2021, pois estamos entrando en febreiro e nin está, nin se lle espera, nin os grupos de oposición coñecemos absolutamente nada. Por lo tanto, vendo en perspectiva a conta do ano 2019 e vendo en perspectiva que estamos en febreiro de 2021, pois evidentemente parece que o goberno non está a tomar ninguna medida para paliar esta situación de graves problemas. E graves problemas porque hai problemas de transparencia, incumplimentos de plazo, ningún só instrumento económico aprobouse en plazo, nin a liquidación, nin as contas xerais e moito menos os orzamentos. Existen 200 reparos da intervención por un importe de máis de 9 millóns de euros
en situacións bastante graves como o transporte con 2,5 millóns de euros. Sobre esta situación tampouco nos dan ningún tipo de solución, por lo tanto existe ese grave problema e non estamos a ver como vai a solucionarlo o Concello, pero que ademais o Goberno tivo un remanente de 12 millóns de euros máis herdou 17 de Compostela Aberta, 30 millóns de euros regalados ao Goberno que dá para facer o mellor xacobeo e, cando menos, paliar a grave crise económica que están a sufrir neste momento autónomos, empresas e persoas na cidade. E, ao final, o que temos é a iniciativa do Grupo Municipal Popular de 4,5 millóns de euros para esas axudas e non vemos iniciativas por parte do Goberno local. Oiga, en contratos a dedo, 5 millóns de euros en adxudicacións directas e 2,2 millóns de euros en procedementos sin publicidade. 36 millóns sin executar e só 1,3 euros de cada 5 en investimentos. En indicadores o comentado, é dicir, moi ben para os bancos, 15 millóns pagados aos bancos e, con respecto á inversión por habitante, baixou 30 puntos. Se recadou máis en todos os impostos. En definitiva, 900.000 euros en publicidade e 2,4 millóns de euros en estudos. Bueno, pois, o dito, en perspectiva, o que vemos é que, dende que entrou o Goberno, xa pasou ano e medio, estamos nunha mesma situación, co orzamento sin aprobar no ano 2021 e aprobado o 6 de abril no ano 2020. Esperamos unha reflexión e que nos faga unha proposta para solucionar toda esta problemática. Gracias. Moitas grazas, don Ramón. Bueno, rematado o turno de intervencións dos grupos, sin lugar a dudas, queda moito camiño por percorrer e queda moito camiño por mellorar. Pero tamén lles podo decir unha cousa, e hai moitas manifestacións de asociacións representativas. Se hai algo que reconocen os ciudadanos de Santiago, é que este é un concello preocupado polos ciudadanos, a carón dos ciudadanos, e que desde o punto de vista das axudas efectivas incluso nos poñen como modelo con referencia a outras administracións que se atopan en un escenario significativamente mellor e con máis recursos dos que podemos ter nós. En calquer caso, se somete a votación un día antes de que remate o plazo, que remata mañán, a aprobación da conta xeral. Si agradeceríalle aos señores concelleiros e concelleiras que fagan gestos, por favor, de aprobación, desaprobación ou abstención, porque a veces é complicado con o PC. Ben, entonces, aprobación da conta xeral do ano 19, votos a favor? Grupo Socialista. Votos en contra? Ningún. Abstencións? O resto de grupos, Compostela Aberta, PP, BNG. A conta quedaría aprobada. Moitas grazas a todos e moi bons días a todos. Perdón, hai que dar conta do segundo perdón, punto, sí. se non lle importa a O segundo presidencia. punto é dar conta de reconocimientos extrajudiciais correspondentes ao ano 2019. Queda dada conta. Así, moitas grazas, levántase a